Punto 6 do orden do día, robos e preguntas. Portamos o bloque, ya. Un rogo é unha pregunta. O rogo é que se poña a disposición dos grupos políticos, dado que non houve comisión informativa previamente, o expediente de contratación do que vostedes chaman Festival Intercéltico do Morrazo deste ano. Teño entendido, pola súa intervención na prensa, que costou entre 30 e 40 mil euros, que así a primeira de cambio parece un custe un tanto excesivo para contratar un grupo folclórico por moita calidade que ele teña, por moito que se respecte o seu traballo, contratar a unha cantante do seu grupo por moi bo que sexe, e non lle prestamos a súa calidade. Outro, menos coñecido, ainda que tamén respetamos a súa calidade, é as megafonías correspondentes. Por lo tanto, xeramos que se puxese a disposición o expediente de contratación, os informes do secretario, os informes da intervención, o programa de actividades que se contrataron e os custes de cada unha das actividades. Bueno, eu simplemente para aclarar que o señor... Pero aclaro-lle que eu non sei que terá usted en contra do Festival Intercéltico de Moaña. Eu non sei que terá usted en contra da cultura de Moaña. O único que se fixo foi o mismo procedimento, o mismo que se leva feito durante fai anos aquí. O único que cambia que antes o Festival Intercéltico valía o mellor 150.000 euros, ou 100.000 euros, ou 90.000 euros, e este ano, deprisa e corriendo, porque cando chegamos, o señor Dani Roda dixo que non había programación ninguna, e tuvemos que facer un grande esforzo de traballo, todos, o da corporación e o técnico cultural, e sepa que usted, sépalo, que todo canto se fixo foi de traballo duro, constante, aquí no Concello para facer unha programación cultural. O que ten usted en contra do Festival Intercéltico non sei. Nós apostamos por o Festival Intercéltico. De todas formas, lle contestaremos por escrito a cada unha das cuestións que dixo. Non ten a palabra, señor Mellado. Non ten usted a palabra. Hai algún robo a preguntar máis? Hai robo, usted fixo robo. Fixo o robo. Hai algún robo máis? Xa lle dixen que lle va a contestar a cada unha das cousas por escrito. Por lo tanto, se non hai máis robo, se levanta a sesión. Pero, teño outra cosa. Se non hai máis robo, se levanta a sesión. No, señor. Conteste xa a pregunta que le iba a hacer. Señor, tranquilidad. Usted vai a ter toda a documentación por escrito. Se levanta a sesión. Se levanta a sesión. Tranquilidad. Que dicen, Sallo contestei, señor Millán. Se levanta a sesión. Se levanta a sesión. Pero deixa de facer a pregunta. Xa fixo usted. Pero que vou a facer igual. Se levanta tranquilo. Vou a facer igual. Queda moi actual. A pregunta é a seguinte. Contesta. Xa ya fixen ademais outro día. Por favor. Se levanta a sesión. A ver, pois farei ainda que se sexa. Faga usted por escrito. Eu non sei como facer a argumentario. Tranquilidad. Tranquilidad. A pregunta é... Xa xa fixen outro día. Non perdei. Só unha pregunta.
Ese vale como proba, teño un vídeo. La pregunta era tan fácil como a seguinte. Resulta que o día 13 de xuño, unha vez que entrou o novo goberno, o novo alcalde, os concelleiros do BNG, supoño que os do PSOE tamén, entregaronlle os seus teléfonos aos funcionarios, coa instrucción de que se anulasen os números de teléfono. Iso foi o que estábamos esperando, que se anulasen os números de teléfono. A sorpresa foi que a volta dunhas semanas descubrimos que os nosos números de teléfono, onde había consultas de veciños, onde había as relacións do concello, mensaxes, pero tamén onde estaban as nosas chamadas particulares, resulta que estaban na man de outros concelleiros. Esa era a pregunta. É unha cousa que sale fora de todo gusto e de toda a cortesía, unha mostra de mal gusto absoluta. Entón, o luns pasado quedou en anular eses números. O que quería preguntar é se xa se anularon eses números, porque neste momento o que foi o meu teléfono durante 8 anos está na man de outro concelleiro. Pode chamarme un veciño, como pode chamarme a miña nai, como me pode chamar calquera amigo e encontrarse con a concelleira que lle conta as súas historias, ou calquera de vos. Sei que hai máis. Entón era o único que lle ia a pedir que respondera, se xa anulou eses números. Pero polo visto vamos ter que amarralo á silla para que conteste algo. De todas maneras, yo propongo que estos plenos, dados los acontecimientos que están ocurriendo desde hace varios días, se traiga un notario y que levante acta, ya que tengo mis dudas de la... No, ya no sé quién está ahí. Tenemos un notario ahí, pero tenemos un notario ahí, evidentemente que tiene otras funciones, también de asesoramiento. Entonces, yo creo que estamos en una situación complicada. Ahora mismo ha sido interrumpido un pleno y hay un representante que me da exactamente igual quién sea. Ha sido interrumpido en el uso de su palabra y han contestado en el uso de su palabra y no le han dejado completar la segunda parte de su intervención. Yo no estoy dispuesto a aceptarlo. Pago mis impuestos y no estoy dispuesto a que aquí se interrumpa la palabra de cualquier consejero, sea de allí o sea de allí. Levantamos. Bueno, grabado está.